Con 7 anos, David xa axudaba no Santuario do Cristal como a monaguillo e xa entón debecía por tocar as campás. Non, non xeábamos as campás. De feito, recordo o primeiro día que tocamos, foi aquí no Santuario do Cristal, pois tal día como un 15 de setembro, pola tarde, non? Entonces, a persona que viña a tocar esa tarde non veu, entonces decidimos subir ao campanario. Javier colleu a campana grande, eu collín a pequena e fixemos así unha pequena mestura de un toque experimental, que foi a primeira vez que eu recordo que tocamos, non? Foi medrando e ao mesmo tempo ia aprendendo a tocar, sobre todo fixándose como facían os que sabían facelo. Eu sempre aprendín, pois, eso, observando sobre todo a José Manuel, que era o que tocaba aquí naquel momento. Tamén consellos de algunha xente de Vilanova, non, xente que xa era maior e que tocaba. E bueno, foi un pouco, fomos creando esa forma de tocar, non? É dicir, aprendendo, pero a base de repetición, é dicir, hasta chegamos a practicar na casa con potas, ou hasta estaba na escola e moitas veces nos ratos libres, collía dous bolígrafos e daba golpeciños na mesa para aprender os ritmos, o sea, eu recordo eso perfectamente. E de feito recordo que con 13 anos ou 12 eu estaba deseando vir para aquí o sábado á tarde que había a misa no Cristal para poder tocar, o sea, tiña metido na cabeza tan interiorizado e tanto me gustaba, non, que aparte quedaba con Javi e tal, que pasábamos a tarde, pasábamoslo ben, logo pasábamos a tarde aquí prácticamente no santuario. A verdade é que teñimos moi bons recordos daquela época. Lembra con certa nostalgia como as campás. Antes eran un instrumento de vital importancia, marcaban o transcurso do día no rural. Dende o momento á mañá de levantarse, ata o momento de acudir ás terras e de volver, ás 12 da mañá era o Ángelus, que en algúns lugares síguese tocando, non? Entonces había esa rutina marcada, por así decirlo, tanto de oración como tanto de labores no rural. Logo, tamén a xente que eso síguese aplicando, hoxe, pois, o toque de difuntos, non? É dicir, enterábanse polas campás de que morrera unha persona da aldea. E, bueno, tiñan ese, eu chamolles, e gustame chamarlles moito, o WhatsApp da época, porque ao final son un medio de comunicación máis que dan noticias, é dicir, noticias que son de libre interpretación moitas veces, pero que, é dicir, dás a señal de alarma de que ocorreu algo, non? É dicir, dende unha festa, ata un funeral, ata, bueno, calquera, hasta un lume, incluso. O toque da campá non é un único, cada campaneiro ten o seu, que depende da zona xeográfica. Para David é fundamental conservar eses toques orixinarios de cada zona. Cada un tocamos un pouco a nosa maneira, é dicir, cada zona ten a súa forma de tocar. Algúnas parecense máis, outras menos, pero bueno, forma parte un pouco da forma de tocar de cada lugar, non, e das costumes de cada lugar. É dicir, o toque de difuntos identifícase moi fácil, porque transmite pesar, transmite, pois, eso, que hai un falecemento, e, polo tanto, non é un toque que vaya rápido, que expresa alegría como pode ser o repique dunha festa, non? Pero hai maneiras e maneiras de tocar, diferentes ritmos. Entonces, por exemplo, aquí en Vilanova podemos tocar dunha maneira, como mellor nunha aldea de Bande ou en Lobios, ou tocan diferente. Desde 2022, o toque manual das campás é Patrimonio Cultural Inmaterial da UNESCO.